puño fechado e queda en final de resistencia. Por Irmandade das Nacións asolalladas. Viva Palestina Ceibe! Viva! Viva socialista! Viva! Palestina! Oración sionista! Palestina! PCA! Palestina! Oración sionista! Palestina! Oración sionista! Palestina! Oración sionista! ¡O sionismo! ¡Vea terrorismo! ¡O sionismo! ¡Vea terrorismo! ¡O sionismo! ¡Vea terrorismo! ¡A ti que estás mirando! ¡También te están robando! ¡A ti que estás mirando! ¡También te están robando! ¡También te están robando! ¡A ti que estás mirando! ¡También te están robando! ¡A ti que estás mirando! ¡También te están robando! ¡También te están robando! ¡A solución! ¡Los banqueros a prisión! ¡A solución! ¡Los banqueros a prisión! ¡A solución! ¡Los banqueros a prisión! A estas alturas da historia xa ficou claro que as entidades bancarias non son máis que parásitos que impiden calquera tipo de progreso social. Lonxe de respeitar incluso os mandatos burgueses que a Constitución española establece como marco xurídico-político protector dos seus intereses, os banqueiros pásanse todo isto polo forro. Esta rapiña financiera está a facer que miles de traballadoras se vexan privadas dun fogar, o que alén de ser un mero dereito máis recoñecido institucionalmente, constitúi unha necesidade vital básica para calquera ser humano. Os bancos sobreviven cometendo usura contra o povo, pola cal, para asegurarse ese capital roubado, non dubidan en arrincar das súas casas a familias inteiras de traballadores, feito que para estas persoas vítimas do estigma social que ser desafiuzada conleva, supón en moitos casos unha auténtica condea a morte. Quérennos sacar das nosas casas, pornos na rúa pola forza e meternos o medo no corpo até se acabe vernos morrer. Mas temosles que deixar claro que non lles vai facer falta desafiuzarnos para vernos aquí, na rúa. Non, sairemos nós mesmas polo noso propio pé, e aquí nos atoparán. Unidas, decididas a meterlles as ordes de desafiuzamento polo cu e chimpalos ao vercadeiro da historia, que onde xa tiñan que estar dende hai tempo. Temos que facer que o medo cimentado entre o povo se lle volte a xiña en contra deles. É algo inevitable e só da nosa conta corre que así aconteza. Un bo exemplo disto témelo en Islandia, onde despois de que ao povo se lle dera a mínima oportunidade de opinar sobre a cuestión, os banqueiros que non acabaron na cadea tiveron que fuxir do país co rabo entre as pernas. O seguinte paso a dar perante a banca ten que ser o da expropiación de todos os seus bens para a súa posterior redistribución e socialización entre a totalidade da poboación. Polo de agora non deixemos de berrar ¡Lumio Capital! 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 Así, ningún paso atrás. Feminismo de clase. Defendemos o dereito a decidir que facer cos nosos corpos. Dereito a decidir se necesitamos abortar ou non. E dereito a un aborto libre e gratuito. Non permitimos que institucións tan enraizadas na tradición como a Igrexa decidan por nós. A tradición únicamente favorece a violencia
e machista que mata cada ano a centos de mulleres vítimas dunha situación de desigualdade e de sentimento de inferioridade que ven inculcado para a educación recibida tanto por pais como na escola e que debemos cambiar se desexamos a eliminación dun sistema de desigualdade. Contra esa tradición, liberdade sexual, liberdade para non asumir os roles do patriarcado, follar con quen queiramos, formar ou non unha familia e, sobre todo, ser libres na escolla de como levar a cabo a nosa sexualidade. O patriarcado impón unha serie de roles que fan das mulleres persoas de segunda categoría. Rexeitamos, así, a tiranía estética que nace na televisión e na publicidade, que afecta a sociedade e que impide ás mozas, ás mulleres ou ás señoras seren as mesmas en ningún tipo de complexo, tanto físico como psicolóxico. Loitamos por un feminismo de clase o ser conscientes de que patriarcado e capital son cómplices, as dúas caras dunha mesma moeda que se enfrontan a nós coa intención de relegarnos ao segundo plano que sufrimos toda a historia, que só nos encarguemos de cuidar as fillas, as nais, as netas, que o noso traballo sexa únicamente o do fogar. Situación clara que comprobamos o ter nais, tías, coñecidas, que ademais de traballar fora da casa, tamén se encargan do traballo do fogar, cobrando 0 por este segundo e menos que un home por o primeiro. Por todo isto, a mocidade feminista organizada en Adiante defende e defenderá sempre os dereitos das mulleres a ser completamente libres e non deixaremos de sair á rúa para berrar. Os nosos dereitos non son un dereito, son unha obriga! O sistema educativo está construindo como asente de reproducción das estructuras de dominación de clase e as desigualdades sociais. Reforma educativa tras reforma, proporcionándonos unha educación mediocre que aboca ao fracaso escolar e a desmotivación das alumnas, ao conformismo, individualismo, egoísmo e competitividade. Desmantelan pouco a pouco a educación pública, dando os nosos cartos a escolas concertadas. Discriminan e separan por sexo en colexios dirixidos a nenas ou nenos. Néganse continuamente a eliminación da asignatura de religión. E agora pretenden reducir aínda máis o nivel do galego nas escolas, españolizando o ensino e favorecendo a outras linguas como o inglés. Pero nós non podemos ficar paradas ante os atentados dos gobernos españois. Organicémonos, construamos un movimento estudantil galego en cada escola, instituto, facultade, que non quede un só aula na que non se escoite a voz do estudantado combativo. Loitemos pola nosa educación e polas nosas fillas e netas, un ensino público en galego, non patriarcal e de base popular. ¡Fora as empresas da universidade!
xunta da Liga Estudantil Galega, da Asamblea Aberta de Compostela, de Stop Desafiuzamentos e da plataforma que volten a casa. Bueno, gracias a todos por participar nesto e tamén gracias a Diante por invitar a Asamblea Aberta. Bueno, eu veño como membro da Asamblea Aberta. E nada, bueno, que nos pensamos que o camiño debe ser este, a colaboración entre os distintos colectivos sociais e políticos que teñen unha clara vontade anticapitalista. Vemos que ese é o camiño, as accións que se fan na rúa pois teñen que ser así, sempre é mellor que nos juntemos, xuntos sempre temos máis forza, somos máis. E bueno, non moito máis que dicir que bueno, que da Asamblea Aberta invitamos a xente a participar, reunímonos todos os xoves nos portais de correos. Agora necesitamos xente porque estamos tentando abrir un centro social no barrio de Sar con a casa que estamos restaurando, que pode ser un proxecto moi interesante para dinamizar o barrio de Sar, que é un barrio que está, pois bueno, bastante morto nese aspecto. Ola, fai un tempo un grupo de xente unímonos e formamos o grupo activista Stop Desafiuzamentos, que non entendo que non hai moito que explicar. O que facemos é evitar que quede as xentes en casa e as casas en xente. A nosa labor vai encamiñada sobre todo neste momento a conseguir a dación en pago para todas as familias, sempre cando estas familias teñan unha alternativa ocupacional. Consideramos que a vivenda é un dereito humano, un dereito de todas as familias, de todas as persoas, e nesas andamos loitando para que este dereito sexa unha realidade. Nós somos mulleres. Somos as mulleres que desde cativas foron ensinadas a obedecer con prazer, a querer máis aos outros que a si mesmas, a adaptar os seus gustos, necesidades e desexos aos patróns sociais do seu xénero. Non engordes se non queres acabar soa e fora do canon de beleza enfermiza que impera. Non disfrutes da tua sexualidade se queres que os homens te respecten. Non saias do modelo heteropatriarcal de relacións se non queres que falen de ti. E non queres, porque tes que quedar sempre nun segundo plano, discreta. Somos as que lles exixen que cedan a soberanía dos seus propios corpos á Igrexa, ao Estado, ao capital. Nós somos desempregadas. Somos ese máis do 50% da mocidade desempregada, o que se lle nega a independencia, que necesita terceiras persoas para poder sobrevivir, que chega a mirar con envexa a ese outro 50% da mocidade que sí ten emprego, un emprego precario, un contrato temporal que se encadeará con outro, un contrato de formación que seguramente sexa non remunerado, pero que nos vemos obrigadas a aceptar porque polo menos fai currículo. Somos a mocidade a que lle venden que o despido libre non é problema sempre que sexa serva do patrón, mentre renuncias amablemente aos teus dereitos. A mocidade a que pretenden manipular, amosándolle a explotación laboral como mal menor. Nós somos estudantes. Somos as estudantes que buscan unha educación pública gratuita e só atopan recortes e austeridade, taxas e prezos de matrícula prohibitivos, entidades privadas financiando o que debería ser un asunto do Estado. Somos estudantado que busca unha formación de calidade e só atopa contidos os ditames dos mercados, reducción da oferta de estudos superiores para que nos centremos nos que nos convirta máis facilmente en man de obra barata, aumento da ratio de alumnado por docente. Somos o estudantado que esperta cada día cun novo despropósito do señor Ver, que pretende crear unha masa de persoas con coñecementos de máquinas e a disposición do mercado global. Nós somos galegas. Somos as galegas que viven nun país sen Estado, as que pretenden alienar con discursos españolizadores disfrazados de solidariedade, coa manipulación da nosa historia, as que pretenden narcotizar cos éxitos de La Roja, as galegas as que se denega o dereito de autodeterminación, as que sofren a desestructuración do noso sistema productivo, a condena á morte do noso sistema cultural. Somos as galegas que se ainda somos e por obra e gracia do idioma. Somos as falantes do idioma propio do país, da lingua discriminada que pretenden amosar como discriminadora, que deu febles pasos cara a normalización e que hai quen ten a pouca vergonza de chamar imposición.
Nós somos a mostra de que as medidas que se toman para que sobreviva este sistema afectan a nosa propia supervivencia, de que cada unha das accións destinadas a que o capitalismo non se derrube esfarela a nosa existencia. Aféctanos as reformas laborais, os desafiuzamentos, a privatización do ensino e da sanidade, o desmantelamento dos servizos públicos, o endurecemento do Código Penal e o circo represivo do Estado, que procura que as pobres xa non poidan nin defenderse. Pero temos claro que esta é unha vía de duplo sentido e se a nós nos afectan as súas medidas, a eles vanlles afectar tamén as nosas, porque nós tamén somos as mulleres que se rebelan e se creen libres, as que derruban en cada un dos seus actos o patriarcado. Somos a resistencia obreira que para o país e enche as rúas na folga. Somos o estudantado que se pecha nos seus centros para defender un ensino científico, universal, gratuito, democrático e non patriarcal. Somos a folga xeral e tamén a de cuidados. Somos a defensa da lingua e da cultura. Somos todas as nacións asoballadas. Somos o povo palestino que resiste a loita con exemplar dignidade contra o xenocidio sionista. Somos a ocupación de casas baleiras na defensa do acceso universal á vivenda. Somos as barricadas en Grecia, a revolución bolivariana. Somos o orgullo cubano. Somos a ilusión de subverter os modelos impostos, de tecer redes de insumisas e desobedientes dispostas a rachar co establecido. Somos as soñadoras que camiñan cara a utopía, as realistas que piden o imposible. Somos a maioría e sabemos que para poder liberármonos as regras do xogo porémolas nós. Isto consiste en dous equipos, un contra outro, os posuidores contra as desposuídas, os explotadores contra as explotadas, eles contra nós. Do noso bando as regras son claras, a desilusión, a indiferenza e o desalento non valen. Abandonar a loita de trampa e a partida non acaba ata que non desmontemos a lógica do capital, ata que non conquiramos para todas, todo. A nosa responsabilidade agora é contaxiar a dignidade de ser rebeldes, a pegar o entusiasmo de quen quere mudanzas reais, recuperar o dominio dos espazos públicos que nos foron roubados, perder o medo, a xuntármonos todas e erguer na rúa o poder popular. Viva Galicia Unido Socialista! Viva!